Hoxe queremos falar con unha persoa que revolucionou o inicio da tempada tanto en fútbol masculino como en fútbol sala femenino. Ana Muz, xogador do Fisober e coadestradora do Soneira B. Que tal? Ben, Para empezar, vamos facerche xa o habitual test persoal para coñecerte un pouco máis. Cantos anos tes? teño 20 anos. O teu apodo? Bueno, sempre me conoceron por Ana Muz, pero en ambiente familiar todo o mundo me conoce como a niña. Que música che gusta? Generalmente gustame a música convencional, non a música pop, a que son nos 40. Película favorita? Encanta o cine, verdad? Pero se teño que elegir unha, quedaríame con La vida es bella, que é un drama que ten o seu fondo emotivo. Un libro que recomendes? Gústame moito as novelas de misterio, quizás o meu favorito será Asesinato en el Orient Express de Agatha Christie, un clásico. Un lugar ao que che gustaría viaxar? Sempre dicen que me gustaría moito viaxar a conocer Italia. De que equipo eres? Son deportivista desde que teño 3 anos, así que do deportivo, además que son socia. Cal era o teu ídolo na infancia? Sempre me gustou moito como xogaba Bebeto, era o Pichichi do Depor, era o que me fixo que me ilusionara con ese equipo. E actualmente que xogador che gusta máis? Actualmente sigo co Deportivo, que me encanta ver como son o Valerón, a súa humildade, e como é capaz de dirigir un equipo e conseguir cousas tan importantes sin destacar. Ora falemos do tema deportivo. Cando empezaste a interesarte no fútbol sala? A verdade é que eu facía deporte, tiña 6 anos, iba a clase de gimnasia, e o monitor díxome que vía que estaba todo xogando fútbol co pé, díxome que me inscribira nas escolas deportivas de Vimianzo, e empecé con 6 anos a entrenar. Habitualmente os deportes extraescolares son para os rapaces fútbol sala e para as rapazas aeróbico. Que lle dirías ás rapazas novas para que practicasen tamén o fútbol sala? Si realmente che gusta o fútbol sala, se ti realmente a tua vocación ves que é o fútbol, eu creo que rompes todo tipo de presuicios e do que dirá a xente, porque o que realmente queres estar cómodo. E se ti estás cómodo é como mellor te vas sentir. Este ano o Fisober está luchando pola Liga. Ese era o objetivo ao principio de tempada? No, nós o ano pasado fixemos unha campaña de menos a máis, progresiva, luchamos por un objetivo ao final da temporada que era quedar entre as 6 primeiras e conseguimos. Este ano pues, intentamos mellorar ese posto. Pouco a pouco vimos, sobre todo a final da primeira volta, que os rivais eran asequibles, que o noso fútbol melloraba en comparación co ano pasado, con incorporacións novas, subindo a xente do B xa pa sempre con nós, pois fomos marcando ese objetivo pouco a pouco. Que ambiente se vive no vestiario? É diferente a calquera ambiente que podas ver nun equipo da costa, porque somos rapaces de distintas zonas, de sitios diferentes, pero cando chega o fin de semana, pois, é como se nos conoceramos de toda a vida, como se tuveramos temas en común, máis que un equipo somos unha gran familia. O Fisober B non está no seu mellor momento, pero ves algunha xogadora que poida subir e axudar no primeiro equipo? O Fisober B, o objetivo é crear xogo, que as rapazas vayan conocendo pouco a pouco o fútbol sala, que se vayan interesando, son xente que está iniciándose, que nunca xogara, e a verdade que sí, que hai xente que ten madeira, xa hai unha rapaza que debutou con nós e marcou, claro, posiblemente en anos aí podemos telas aí por detrás, empujando. Para rematar co fútbol sala vamos che poñer nun apreto. Como gran deportivista que prefieres? Depor campeón de Liga e Fisober segundo, ou Fisober campeón e Deportivo outro ano en segunda? Eu creo que os éxitos son máis ben personales, non? Que o que che gusta realmente é vivilos ti e sentilos ti. O do Deportivo vos igual en primeira, en segunda, en terceira, e do Fisober levo moitos anos aí abaixo, así que gustaría meter esa alegría co equipo da casa. Ora falemos tamén da tua experiencia no banquillo do Soneira B. Que foi o que te propuxo para adestradora? Bueno, meu pai leva moitos anos na directiva, o entrenador Maico tamén me conoce, díxome que lle axudara, non tuve inconveniente en axudar ao principio de temporada, que cando arrancou, pois eu axudaba ele. Ao principio tuveches moita repercusión por ser a primeira adestradora dun equipo de fútbol masculino. Senticheste presionada en algún momento? No, a verdade é que a veces cando te facían tantas entrevistas, pois sentíaste un pouco agobiada, porque non vías o fin deso, non? Era cada vez máis, e ti o que querías é sentirte cómoda, pero bueno, non me importa, gustame salir dos medios, axudar, todo estuvo ben.
A maioría dos xogadores son da tua edad. Como te acolleron no vestuario? Non sei, eu creo que foi un ambiente bastante normal, porque son rapaces que me conocen de toda a vida, que levan todo o tempo xogando comigo, saben que me involucro ben no fútbol, que me gusta moito, entonces eu creo que se faz algo que che gusta, que che respeta. E quen son máis aplicados nos adestramentos, os rapaces ou as rapazas? Non sei, depende, non? Eu solo de equipo de fútbol femenino estuve en unha, estuve en Fiso B, realmente só coñezo os rapaces de Soneira B como entrenan, pero creo que é modos distintos. A mellor as rapazas somos máis obedientes á primeira, pero o esforzo é menos, e eles a mellor costalle máis empezar, pero unha vez que empezan, pois quizás se poñen máis as pilas eles. Como viviches o teu primeiro partido sola no banquillo contra o Cerqueda, un dos favoritos para o ascenso? Bueno, estaba nerviosa, pero tamén tiña bastantes indicacións de Maicos xa deixadas. Vivino con ilusión, demasiado concentrada quizás, e non pude disfrutalo, porque intentaba non facelo mal e que os rapaces se sentiran cómodos comigo no banquillo. Este equipo é de nova creación para axudar no posible ao Soneira. Ves posible subir algún xogador de terceira regional a preferente? Sí, é bastante asequible porque xa por problemas de lesións e de faltas xa o equipo ten chamado a xente de B, de juvenís, entonces é unha cousa que vese posible e que pouco a pouco o entrenador do A, que Miguel, terá que ir afianzando. E xa se está a rematar a Liga. Como valorarías o equipo en este primer ano e a ti mesma como adestradora? Bueno, eu como adestradora xa non é, non? Porque non son a adestradora principal, sino que é Maico. Entón, a miña valoración personal sería como unha experiencia agradable, grata, e os rapaces está claro que van de menos a máis, que o objetivo é que se acabaten a competir en senior, que deixen de ver que isto non é liga juvenil, e que van de menos a máis, están na mitad da táboa. A verdade é que por ser o primeiro ano creo que están bastante ben, que non levaron demasiadas goleadas e que pouco a pouco van asentando as bases do fútbol. Bueno, pois moitas grazas e suerte para este tramo final de tempada. Moitas gracias a vos e ojalá que podamos dedicarnos un título.